En Cabezabella, en Trimo, estáse desenvolvendo un dos campamentos de verán da Xunta no que a Consellería de Política Social ven de investir 72.000 euros na mellora das instalacións e adquisicións de equipamento, que dispón de pista polideportiva, salón de actividades, rocódromo, anfiteatro, alpendre cuberto e enfermaría. Trátase dun campamento de montaña, con abundante arboredo, zonas verdes e xardíns, cunha capacidade de 100 prezas para tendas de campaña. Como decía, unha instalación remozada neste ano, unha inversión de 72.000 euros para melloras tanto en infraestructuras, equipamento e melloras tamén na piscina que precisaba. E bueno, como ben sabedes, nesta unha actividade, un campamento que forma parte do programa O Verán que te mereces de cada Consellería de Política Social, que moi ha caído no que este ano, un ano complexo para os máis cativos no curso escolar, un ano no que se comportaron dun xeito extraordinario, que nos deron unha lección de responsabilidade e eu penso que sí que merecen actividades de lecer. Neste campamento participan un total de 50 mozas e mozos de idades comprendidas entre os 9 e os 12 anos. Durante unha semana desenvolverán actividades de teatro e aventura na natureza, dramatización, expresión corporal e desinhibición, obradoiros de formación, ensaios e propostas teatrais, técnicas de circo, malabares, equilibrio e diversos deportes acuáticos como xogos e dinámicas deportivas que se executarán na piscina. Principalmente hacer amigos, yo creo que es lo mejor, pero los monitores son muy buenos y las actividades que hacemos son muy divertidas. Y siempre intentan que estemos cómodos con todo, con el grupo, con las actividades y todo. A mí, además, no solo por este campamento, en general en los campamentos me suelen encantar las veladas, porque nos lo pasamos genial, son como unos juegos de noche que hacemos. Aparte, todos los monitores se dedican 24/7 durante todos estos días que estamos aquí para que nos lo pasemos bien en todas las actividades, en las veladas, mientras comemos y durante todo el tiempo que estamos aquí. Baixo o lema O Verán que mereces, a programación estival deseñada pola Xunta de Galicia ofrecerá dende xullo ata setembro unha oferta de ocio seguro, na que se manterán as medidas de protección aplicadas durante a pasada edición, como a reducción do aforo, o incremento do número de monitores, o reforzo das medidas de desinfección e limpeza ou a adaptación das actividades ás normas hixiénico-sanitarias. Ademais, este ano inclúense probas de antíxenos completamente gratuitas para todos os participantes e monitores antes do inicio de cada campamento. Para a nosa actividade do campamento é un atractivo máis que o Concello intenta ofrecer dentro do seu obxectivo de ser un destino de veraneo ou de turismo de natureza, no que temos postos moitas das expectativas de futuro.